Que tal, como están? Estamos a 31 de decembro, así que chegou o momento de repasar aquí en Canal Rías Baixas o máis destacado deste 2024. Neste ano, os galegos volvemos votar. Falamos de peles nas nosas costas, da lacra da violencia machista, da loita contra o narcotráfico ou de multitude de protestas de todo tipo, con especial atención á preocupación pola instalación de Altri en Palas de Rei e como pode afectar ese proxecto á Ría de Arousa. Asuntos que tratamos nestes últimos meses aquí en Canal Rías Baixas e que agora repasamos devagar. Comezan as novas do ano. O ano arrancaba con novo presidente na Mancomunidade do Salnés. O PP lograba sacar adiante unha moción de censura co apoio de Meaño Independente e de veciños de Meaño, convertendo o alcalde de Ribadumia, David Castro, no novo presidente. Foi no mes de xaneiro no que o alcalde de Pontevedra perdía unha cuestión de confianza coa que pretendía aprobar os orzamentos da cidade, e no que as nosas costas se puxeron en alerta pola chegada masiva de peles procedentes do Toconao. O buque perdía frente ás nosas rías máis de 26 toneladas destas pequenas bolas de plástico que axiña comezaron a chegar ás nosas praias. Tan só 6 meses durou o segundo mandato da socialista Marta Giraldez na Mancomunidade do Salnés. Hoxe o Partido Popular poñía fin a esta etapa cunha moción de censura colocando o alcalde de Ribadumia, David Castro, como novo presidente. Non hai esa solidez e ao mesmo tempo se produce unha inestabilidade política na Mancomunidade do Salnés. O pleno celebrouse este mediodía despois de que os tribunais desbotaran a petición do Partido Socialista de suspendelo ou solicitar medidas cautelares. A verdade é que hoxe é un día triste para o Salnés e un día triste para a nosa comarca. Non hai inestabilidade política. Vostedes ven a Mancomunidade do Salnés e a viron sempre como un trofeo político que queren levar como unha bandeira por esta comarca. Fágome varias preguntas que quero deixar no aire. Canto lle costa aos veciños desta comarca os votos desta moción de censura? Se a moción de censura saiu adiante foi grazas ao apoio de Meaño Independente e de Veciños por Meaño. José Pérez, que será o novo delegado de turismo da Mancomunidade grazas ao acordo co PP, xustificou o seu cambio de postura fronte aos reproches de PSOE, BNG e Esquerda Unida. Recordemos que no mes de agosto os socialistas comprometeranse a entregarlle a vicepresidencia a cambio do seu apoio, algo que non se sumou o BNG e que finalmente non saiu adiante. Guerra entre partidos, a guerra entre siglas, pois aí seguides. E para que Meaño tuviese aquí unha voz tamén. E sabe onde fomos relegados? A un florero. E eu e os nosos compañeiros de Meaño Independiente non somos floreros de ninguén. E insisto, clases de ética política non. O BNG non vai participar deste novo acto da ópera bufa, desta feira na que o Partido Popular e todos os seus satélites independentes convertiron a Mancomunidade. Tampouco entendemos ese desgoberno cando apoiaron todas as propostas que se facían dende a presidencia nos últimos 4 anos no tempo que levamos deste mandato. O único que vemos é que hubo unha compra-venta que os membros que decidiron ese cambio de postura do mes de agosto terán que dar explicacións que é o que se lle ofreceu a maiores. A de hoxe foi unha sesión tensa que culminou no enfrontamento entre Marta Giraldez e o alcalde de Vilanova, Gonzalo Durán. De que a creación dun xo destino co que ti rompeches a Mancomunidade e pelexaches en contra do turismo da Mancomunidade, tentándolle facer daño a esta comarca en materia de turismo. Eres unha fracasada. Hombre, ya está. Que es unha fracasada, hombre? Durán negouse a desculparse como lle reclamaban dende as filas socialistas. O novo presidente da Mancomunidade estreará pronto o seu cargo. David Castro viaxará a Madrid mañá para representar o Salnés na Feira Internacional de Turismo, Fitur. Non está confirmado se irá con el José Pérez no seu papel de delegado de turismo. Non houbo sorpresas. A proposta de orzamentos do Goberno do BNG de Pontevedra para este 2024 tampouco saiu adiante no pleno extraordinario celebrado esta mañá. Unha sesión na que se debateu a cuestión de confianza proposta polo alcalde unida a aprobación destas contas. No. Por responsabilidade democrática e en defensa do diálogo e do acordo, abstéñome. A favor, sí. A sesión iniciou cunha intervención do alcalde. Fernández Lores alertou do panorama desolador que asegurou supón para a cidade non ter orzamentos para este 2024. Cada semana que pasa dentro deste ano 2024 é unha auténtica traxedia para a prestación
de servicios municipais. O alcalde explicou que recorreu a esta cuestión de confianza por atoparse nunha situación excepcional que cifran en 11,8 millóns de euros os cartos que hai que bloquear para asumir as obrigas contables ou prorrogar un ano máis o orzamento de 2022. Hoxe, a realidade obríganos a decidir entre paralizar o Concello demorando os orzamentos ou garantir o seu funcionamento aprobando os orzamentos de 2024. Que estamos nunha situación excepcional na que está en risco o propio funcionamento do Concello, de numerosas asociacións e clubs, así como actividades, actuacións e obras municipais. O pleno estivo marcado pola tensión non só no escenario, tamén entre o público. Representantes do funcionariado municipal e dos vendedores ambulantes seguiron a sesión que foi interrompida en varias ocasións. Ao remate seguiron con tambores e bucinas o grupo municipal do BNG dende o teatro principal ata o edificio de Michelena 30. Na sesión de hoxe, Miguel Anxo Fernández Lores foi duramente atacado polos partidos da oposición. Dende as filas socialistas, Iván Puentes acusou o rexedor de falta de diálogo. Entre todas as opcións que vostede baralla para este orzamento, non mencionou ningunha soa vez a palabra diálogo, pacto e consenso. Ningunha soa. Sinto, de verdade, sinto lástima de velo nesta situación. Sabe que fixo vostede, mentres tanto, nestes 6 meses de suposta negociación para aprobar o orzamento municipal? Turrar, impoñer e atacar a quen pensa diferente a vostede. Pola súa banda, o Partido Popular puxou foco na situación de debilidade na que asegura está o goberno do BNG tras a derrota nas eleccións municipais do mes de maio. Domínguez insistiu en que a proposta de orzamentos pro 2024 é mala para Pontevedra. Señor Lores, usted está jugando a ser víctima, dice que pone su cargo a disposición del Pleno con estos presupuestos y lamento decepcionarlo. Su cargo no va a estar a disposición de la oposición durante este mes. Este mes lo está ligado a los presupuestos. La ley permite firmar una moción de censura cualquier día de los próximos 3 años y medio. Su cargo está a disposición de la oposición porque sacó los peores resultados desde el año 2007. As únicas palabras amables para Fernández Lores chegaron da bancada do BNG. Eva Vilaverde defendeu a xestión do alcalde e a súa decisión de recorrer a esta cuestión de confianza para aprobar os orzamentos. O que lles vou pedir é valentía e altura de miras, unha vez máis, porque o que están facendo é bloquear e obstaculizar día sí e día tamén pola porta de atrás a esta cidade. E bloquear un día sí e outro tamén pola porta de atrás, señores, é moi doado, pero, queridos compañeiros e compañeiras de corporación, a iso chámaselle cobardía. Tras o novo rexeitamento das contas e da cuestión de confianza, ábrese un período dun mes para que a oposición intente artellar unha alternativa de goberno a través dunha moción de censura, algo que, segundo Iván Puentes, non está sobre a mesa. Ten unha sorte, señor alcalde, que ten aquí a 5 concellos e concellas socialistas que non queremos os pactos antinatura, non queremos as alcaldías amañadas nun despacho e, por suposto, non queremos en facer, Deus nos dea, nos colla confesados, non queremos en facer a Rafa Domínguez, alcalde de Pontevedra. ¿Cómo puede ser que llame usted cacique, autócrata y mentiroso y al mismo tiempo, después de criticarlo durante 20 minutos, diga que lo va a mantener en el poder? Nos hubiésemos ahorrado los 20 minutos de discurso. Diga usted, va a hacer lo que quiera. Se non se produce este acordo, o vindeiro 8 de febreiro a tramitación do proxecto de orzamentos para este 2024 poderá seguir o seu percorrido. Con poucos medios, pero con moita vontade, un grupo de voluntarios acudía esta mañá á praia sonense de Cabeiro para retirar os peletes de plástico chegados ata o areal. A pesar da chuvia e do intenso frío da xornada, traballaron arreo para recoller as boliñas, tarefa que entraña gran dificultade, posto que son moi lixeiras e mestúranse facilmente coa area. En principio parece que non hai nada, pero según te pos a mirar realmente hai bastante, son moi pequeñas, son moi difíciles de recoller e o que nos indicaron é que o que se recolla que se contacte directamente co Concello de Medio Ambiente e que se entregue. Isto non se pode, así deste xeito, non sei como se van a recoller, porque son tan diminutas, aparte deso, andamos pisando por todos os lados, ao andar entérranse. Entonces, eu non sei como vai a ser esta recollida, porque, mira, se vos fijades, hai as boliñas estas, aquí hai pisadas, pero
tampouco tes ferramentas, é que ferramenta traes? Non sabes como vas a facer. Precisamente o ideal para retiralas é pasar un angazo pola superficie da area e depositar todo o material nun balde de auga, co fin de separar as boliñas que saen a flote. Pois o que indican nas redes sociais que están divulgando sobre como facelo é pois empregar un rastrillo e un recolledor para recoller na superficie da area, arrastrar na superficie da area os pellets e a mellor maneira de separalos do resto de cousas que hai na area é introducilo nun balde de agua e así desa maneira os pellets flotan e son máis fáciles de recoller e non temos por que retirar pois cunchas ou outro tipo de materiais que aquí teñen que quedar aquí. A pesar do traballo realizado, os voluntarios son conscientes de que en poucas horas a praia volverá a estar inundada polo que algúns xa cualifican de marea branca. Pero claro, están salindo así, isto vai a ser un continuo. Ahora recolles, pisamos, isto non se vai a terminar, vámolo a comer todos. Isto vai, os peixiños, as aves, isto tamén é unha catástrofe, é un prestix blanco. No mes de febreiro, Galicia tiña cita coas urnas. O día 18 celebrábanse eleccións autonómicas nas que o Partido Popular revalidou a súa maioría absoluta, a primeira de Alfonso Rueda. Acadou 40 escanos, 2 máis que na anterior legislatura. Seguíamos o mes tamén en clave política coa volta do alcalde de Meaño ás filas populares. Carlos Viéitez regresaba ao partido do que fora expulsado en 2019. O PP gobernará Galicia outros 4 anos máis. Alfonso Rueda conseguiu a súa primeira maioría absoluta, a quinta consecutiva para os populares. Fixéronse con 40 deputados, 2 menos que hai 4 anos e un punto menos en porcentaxe de voto. Aínda así, superando con creces a barreira dos 38 escanos, onde se sitúa a maioría absoluta. Teño que dar as gracias por esa enorme confianza que arrosaron os resultados electorais. Gracias por esta inmensa honra que vai supoñer ser o presidente de Galicia nesta legislatura. E gracias polo enorme privilexio de ser o presidente sereino de todos e todas sin distinción. Moitísimas gracias. Gracias de verdade. No BNG viviron a xornada dun xeito agridoce, medrou como nunca antes, acadando os 25 deputados e roldando o 500.000 de votos en toda Galicia. Un avance histórico para o Bloque, pero insuficiente para artellar un goberno alternativo. Esta campaña e este resultado electoral indícanos que este país xa cambiou, que hai un antes e un despois e que non hai marcha atrás porque hai unha cidadanía ilusionada que non se conforma coa realidade deste momento e que quere transformar este país. Unha cidadanía que non se resigna a ver como Galiza vai a menos mentres outros avanzan. O PSDG, entre tanto, afúndese. Os socialistas rexistraron este domingo o peor resultado da súa historia nunhas autonómicas, pasando dos 14 aos 9 deputados e só o 15% dos votos. O candidato Besteiro di que non entra nos seus plans marchar. Que sí, que efectivamente o meu destino está aquí no Parlamento de Galicia, por certo, como sempre dixen en toda a campaña, non é un tema novo, pero bueno, xo que quere a confirmación xa a ten. Sumar non a cada representación e mesmo queda por detrás de Vox en número de votos. Peor resultado obtivo Podemos en solitario, quedando co 0,26% dos votos por detrás de Pacma. A sorpresa da noite foi Democracia Ourensana, que acada un deputado e que así todo non vai ser clave para gobernar, tal como eles agardaban. As eleccións deste domingo destacan tamén pola gran movilización. A participación superou o 67%, 9 puntos máis que nas autonómicas de 2020. Agora queda por recontar o voto emigrante, que en principio pouco alterará o resultado deste 18 de febreiro. O alcalde de Meaño volve ás siglas do Partido Popular. Case 2 anos e medio despois do seu nacemento, o Grupo Independente de Veciños de Meaño integrarase nos vindeiros días no PP. Deste xeito, a formación popular contará na práctica con 9 dos 13 concelleiros que forman a Corporación Municipal. O sumar o seu único edil, Suso Sueiro, os 8 que lle deran a maioría absoluta a Viéitez nas eleccións do pasado mes de maio de 2023. Polo tanto, recuperan tamén a alcaldía meañesa. O anuncio foi feito
feito esta tarde polo presidente provincial do PP. En nota de prensa, Luís López amosou a súa satisfacción pola suma de esforzos e de persoas na formación, que cualificou como a gran casa común do centro-dereita. Deste xeito, os populares apuntan que nos vindeiros días activaránse os procedementos para confirmar este regreso. López louvou o traballo de Suso Sueiro e tamén de Carlos Viéitez, destacando o seu labor como alcalde e o apoio que conseguiu na última cita electoral. O rexedor meañés fora expulsado do Partido Popular no ano 2019 despois de facilitarlle ao Partido Socialista un representante na mancomunidade do Salnés que levou o PP a perder a súa presidencia. No ano 2020 a formación confirmou a súa decisión e todos os concelleiros do grupo abandonaron as filas populares. Froito desta escisión, en setembro de 2021, Viéitez fundou o Partido Veciños de Meaño, co que conseguiu a maioría absoluta nos pasados comicios. Esta integración prodúcese 2 semanas despois da moción de censura ao Partido Socialista, que devolveu a presidencia da mancomunidade do Salnés ao Partido Popular, unha manobra que saiu adiante precisamente grazas ao apoio de José Pérez de Meaño Independente e do propio Viéitez. En marzo tiña lugar o asasinato machista de Andrea Iturri. A moza de tan só 24 anos foi acoitelada pola súa exparella en Palmeira. Ese mes coñecíamos tamén o veredito do xurado popular contra José Eirín, quen finalmente foi condenado a 22 anos de cárcere polo asesinato de Jéssica Méndez. Foi neste baixo situado na rúa número 9 do Doutor Torres de Palmeira onde se produciron os feitos a pasada tarde. Cando a policía chegou á vivenda alertada por un familiar do presunto agresor o que chamou para comunicarlle o que acababa de facer, atopou o corpo sen vida de Andrea, de tan só 24 anos, con varias coiteladas no pescozo, o abdome e o tórax. Ao seu lado xacía o seu presunto agresor, Jul Príncipe, tamén con varias feridas en estado moi grave. Os servizos de emerxencia lograron reanimalo e estabilizalo para trasladalo ao Hospital Clínico de Santiago, onde permanece na UCI baixo custodia policial e xa fora de perigo. O levantamento do cadáver da vítima producíase pasadas as 9 da noite ante o estupor dos veciños desta pequena e tranquila localidade, onde aínda non podían crer o acontecido. Esta mañá despertaban conmocionados polo tráxico suceso que ninguén podía agardar, posto que se trataba, dunha parella aparentemente normal. Víalos pola calle como se fora unha pareja normal. Saludaban para arriba, para baixo. Unha maravilla. Nós somos aquí de arriba, ela vive aquí, baixamos para o médico, baixamos para a tienda, baixamos para todo. Encontrábamos seguido, que pena. Que pena. Pena grande. Conocía de vista, de decirle buenos días, buenas tardes, pero nada máis. El tamén non teño visto aquí, pero xa hai moito tempo. Agora eu xa había tempo que non había. E non podo dicir nada porque non sei. A min onte cando me dixeron paralizaronse as pernas. Ollo dicir, e de noite non dormí, non sei o que dicir, dormir. É tranquilo que aquí en Palmeira é a primeira vez que pasa un caso destes. Siempre son noticias moi desagradables, traumáticas e todo o demás. Aínda que estaban separados, eran frecuentes as visitas do home ao domicilio, posto que tiñan un fillo en común de 2 anos. O presunto agresor contaba con antecedentes por violencia de xénero, tras unha denuncia interposta por unha parella anterior. Sabemos que o presunto agresor no ano 2019 xa estivo detido por un caso de violencia machista, tivo que facer traballos comunitarios no Grupo Municipal de Emerxencias. Dende aquel momento até agora non tiñamos constancia de denuncias previas, nin tampouco o Centro de Información a muller do que dispoñemos no Concello tiña constancia de ningún tipo de problema. De confirmarse que se trata dun caso de violencia de xénero, sería a primeira vítima mortal en Galicia en 2024. No que vai de ano foron asasinadas en toda España 7 mulleres a mans das súas parellas ou exparellas. 12 horas precisou o xurado para decidir o seu veredicto no xuízo polo crime de Jéssica Méndez. Consideran probado que o 17 de marzo de 2022 José Carlos Eirín encaixou o seu vehículo contra o que conducía Jéssica co propósito de rematar coa súa vida. Se declara por unanimidad al acusado José Carlos Eirín Iglesias culpable de dar muerte intencionadamente a Jéssica Méndez Iglesias, eliminando cualquier posibilidad de reacción defensiva por su parte. Se declara aprobado por unanimidad que fue la indiferencia de Jéssica Méndez Iglesias hacia la persona del acusado, José Carlos Eirín Iglesias, unido al hecho de provenir tal indiferencia de una mujer, lo que determinó la decisión de dirigir su vehículo contra el conducido por Jéssica Méndez.
Polo tanto, declaran a José Carlos Seirín culpable dun delito de asasinato con alevosía e agravante de xénero. Ante este veredicto, a Fiscalía mantivo a súa petición de 24 anos de cadea. El jurado ha dado por probado el delito de asesinato cualificado por alevosía y también ha dado probado por unanimidad la circunstancia agravante genérica de cometer el hecho por motivos o razones de género. El Ministerio Fiscal mantiene la petición de 24 años de prisión con accesorio legal de inhabilitación absoluta para el empleo do cargo público. Os abogados das dúas acusacións particulares da familia e da parella de Jéssica piden para Eirín 23 e 22 anos de cadea respectivamente. A súa defensa pola contra insistiu na súa inocencia. Considera que o veredicto non estivo motivado e optou por non pronunciarse sobre a condena. A pesar de todo eso, José Carlos ahora mismo está siendo condenado o se le ha solicitado una condena por asesinato. No sé, la conciencia de cada uno. De certa tensión e despediron o grito de asasino. A pena que lle poden poñer, pois nos temos que conformar, que eso non podemos variar nada deso. Bueno, pois aquí estamos representando, como sabedes, a familia que non pode estar aquí. Con todo eso, Jéssica non la va a devolver, él con el tiempo seguirá aí. Lo único que tenía que cambiar, digamos, es la dichosa justicia. Agora será o xuíz quen terá que ditar sentenza. No mes de abril tomaba posesión o novo goberno da Xunta de Galicia presidido por Alfonso Rueda. Entre as 4 caras novas, a dunha pontevedresa, María Martínez, que asumía as competencias en vivenda. O mes remataba cunha multitudinaria concentración de mariscadores en Pontevedra que protestaban pola mortaldade do marisco e reclamaban medidas efectivas para a rexeneración das rías. O Pazo de Raxoi en Santiago de Compostela volveu ser esta mañá o escenario da toma de posesión dos conselleiros que dan forma ao novo goberno da Xunta de Galicia. Un executivo no que Alfonso Rueda introduce varios cambios para afrontar a súa segunda etapa na presidencia. Elimínanse as dúas vicepresidencias que ostentaban Ángeles Vázquez, agora conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, e Diego Calvo, que se mantén como conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes. Incorpóranse 4 caras novas no goberno. Antonio Gómez, que asume a carteira de Sanidade, María José Gómez para Medio Rural, José López, que se encarga de Cultura, Lingua e Xuventude, e a pontevedresa María Martínez, que prometeu o cargo de conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestruturas. Dende agora, compartiremos Consello da Xunta cun gran presidente e con 8 conselleiros con sobrada experiencia e acreditada e exitosa trayectoria. Coa nosa chegada, tentaremos aportar a frescura, a ilusión e as gañas que nunca faltan nos gobernos de Galicia, pero que sempre é necesario impulsar, cos folgos propios dunha renovación permanentemente pensada no exclusivo interese dos galegos e das galegas. Máis cambios saen do Executivo o conselleiro de Sanidade Julio García Comesaña e Elena Ribo, que fora responsable de emprego. Esta área pasa a mans de José González, ata de agora conselleiro do Medio Rural, que se porá a fronte de emprego, comercio e emigración. Pois chegar a estar neste lugar e ter ese honor, esa inmensa honra de servir a Galicia, bueno, pois non pode ser máis que levar máis que agradecemento. É a maior honra que un empleado público, no meu caso, pois pode ter en xeral pois calquer galego ou galega. Polo demais, Miguel Corgos mantense como conselleiro de Facenda e Administración Pública, Alfonso Villares como responsable de Mar, a área de Política Social e Igualdade continúa en mans de Fabiola García e a de Economía e Industria nas de María Jesús Lorenzana. Tampouco hai cambios en Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional que manteñen a Román Rodríguez como titular. Porque temos un panorama moi negro por diante, moi negro, e necesitamos implicación real das administracións. Como sempre insisto, non queremos chupar do bote, non queremos vivir de subvencións, porque iso é pan para hoxe e fame para mañán. O subvencionismo é algo negativo, pero estamos nunha situación que non hai marisco, todo o marisco morreu, como digo sempre, non hai berberecho nin para facer unha empanada, podenmo creer. Pódese dicir máis alto, pero non máis claro. E aínda así as mariscadoras decidiron facerse notar hoxe en Pontevedra nunha multitudinaria manifestación das rías de Pontevedra, Arousa e Vigo.
A situación é mala porque non hai ningunha semilla, queremos, claro, que nos axuden con semilla e estamos facendo traballos de regeneración e tamén estamos sin cobrar, e claro, ir a traballar sin gañar é moi duro. O conselleiro pediunos paciencia, as administracións pedironnos paciencia, pero é imposible ter paciencia ante este panorama, e sabendo o que hai por diante, que as ameixas non medran nun día, o berberecho non medra nun día. A mortaldade masiva do marisco que se produciu nos meses de outubro e novembro deixou o marisqueo en xaque. O sector leva dende xaneiro sen ir ao mar despois de solicitar un cese de actividade que queren prolongar ata o mes de xullo. Despois tenemos que volver ao marisqueo a arrasar o que queda, que será as migallas das migallas das migallas. Iremos a unhas cotas mínimas que non darán para nada. Non estamos pedindo ser millonarios, non estamos pedindo ser marqueses de... Pedimos vivir dignamente e ter un sustento que asegurado, é dicir, poder ter unha vida digna, nada máis. Denuncian que o sector está nunha situación límite, por iso saíron á rúa para reclamar á Xunta e ao Goberno do Estado que traballen de xeito coordinado na toma de medidas. Piden un plan para rexenerar as rías e que se flexibilicen os pagos á Seguridade Social cando non haxa actividade. Que se reúnan e que se senten as administracións, tanto a Xunta como o Goberno Central, que teña as competencias, para poder rexenerar as rías e que nos axuden. Se non estamos cobrando un peso, como temos que seguir pagando a Seguridade Social? É un imposible. Xa non pedimos que nos quiten a cuota inteira, sino que nos lo flexibilicen ou busquen unha fórmula. Unha situación que leva a moitos a deixar de traballar no marisqueo ante un futuro cada vez máis incerto. Algúns dos rostros máis recoñecidos da televisión e do cinema españois atravesarán esta porta o vindeiro 25 de xaneiro. En maio, o Concello anunciaba que Pontevedra sería a sede dos Premios Feroz dos anos 2025 e 2026, traendo ata a cidade a máis dun milleiro de persoas do sector do audiovisual estatal. Outra das novas deste mes de maio atopámola en Catoira. Ali remataba o pesadelo pros veciños de Coaxe, que viran como moi preto das súas vivendas se instalaba un almacén de pirotecnia. O xulgado decretaba a demolición desta construción, unha sentenza que confirmaba o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia no mes de decembro. Buscaban un entorno que dera pois as características que elas precisaban. Nos ofrecimos, nos puxemos as nosas mellores galas, invitámolos a comer, que é algo que funciona moi ben, xa sabedes, nesta cidade, e ao final, co magnífico equipo de funcionarios, funcionarias e traballadoras do Concello, pois os convencimos e estamos moi orgullosas de ter un proxecto a 2 anos, un proxecto que vai máis alá da gala, e eu creo que podo dicir, senón Laura corríxeme dende aí, que foi a primeira persoa coa que tive en contacto, unha historia de amor, non? Así como do argumento dunha película romántica se tratará, comezou o idilio entre os Premios Feroz e a cidade de Pontevedra. A Boa Vila será por primeira vez en Galiza a sede dos Premios Feroz durante os próximos 2 anos, 2025 e 2026. Un dos galardóns máis importantes e relevantes de todo o Estado cando falamos da cultura audiovisual. Os Premios Feroz encaixan en Pontevedra a perfección. A primeira data que xa está marcada no calendario é o 25 de xaneiro de 2025. Celebrarase a gala no recinto feiral da cidade, contando cun milleiro de convidados. Que es una cosa que nos interesa mucho poner en contacto a la industria con la ciudadanía. La verdad es que con este gesto Pontevedra revalida esa condición de ciudad abierta, culta, compleja y abierta a recibir las voces de los de fuera, de las creadoras y de los creadores. Pero este romance non se limitará ás xornadas das galas e ás alfombras vermellas. A organización promete programación na cidade que se prolongará durante varios meses. No solamente va a ser una ceremonia, que es una cosa que a nosotros nos interesa, queremos mucho, que sea un punto de encuentro que se alargue a lo largo
largo del año, pues desde otoño, desde octubre hasta final de enero, que es cuando se celebran los premios, y vamos a invitar a que vengan a vuestra ciudad pues a los creadores y creadoras para hacer actos, conversaciones, coloquios, o sea, hablar de lo que nos pasa a nosotras como sociedad y a vosotras como creadoras. Os Feroz descríbense como uns premios irreverentes e rompedores. Entregaránse 21 galardóns nunha gala formato CEA, na que os convidados exercerán ás veces de público. Os pasos dados polo Concello de Catoira para expulsar as instalacións da pirotecnia do lugar de Coaxe contan agora co visto bo da xustiza. O xulgado do Contencioso Administrativo número 2 de Pontevedra ditou sentenza e obriga o Concello a demoler a construción. O símbolo da loita contra a pirotecnia era esta camiseta, pero eu creo que desde hoxe, en vez de usala, teremos que guardala como recordo para que dentro de anos poidades decirlle ás fillas e aos fillos: oye, mira, estivemos aquí loitando e evitamos con esa loita que se instalara unha pirotecnia que poña en perigo a vida dos veciños de Coaxe. A Xustiza acepta así a reclamación interposta pola plataforma de afectados e ratifica a resolución aprobada pola Xunta de Goberno local do pasado 15 de abril, cando se declarou a ineficacia da comunicación previa das obras do galpón que ocupou a pirotecnia. Condeno a la administración demandada a fin de que proceda a nós, que procedamos de forma inmediata a incoar el preceptivo expediente de reposición de la legalidade urbanística frente a las obras ejecutadas. É dicir, temos que iniciar o expediente para que tiren con todo. Iso é o que di a sentenza. Desmonta punto por punto todas as patrañas que se quixeron facer. Todas. Hoxe o alcalde convocou a varios membros da plataforma para dar a coñecer esta sentenza. Acompañado de dúas veciñas, celebraron o que parece ser o remate desta polémica instalación. E que tuvemos un apoio moi importante desde o primeiro día, e iso para nós foi moi importante. Tuvemos que loitar moito, claro que sí, pero loitando, xa vedes, o que pasa, gánase. Dar as gracias a todos os que nos apoiaron, os que sempre viron desde un principio que esta era unha causa injusta, absurda e tremendamente abusiva. Creo que no principio non nos dábamos de conta do que se nos viña encima. E Coaxe tiña unha fatalidade que pendía sobre todos. Castaño confirmou que xa hai semanas que se trasladou á empresa a comunicación oficial de anular a súa actividade e devolver o terreo ao estado inmediatamente anterior. Tamén se remitiu á subdelegación do Goberno en Pontevedra para que non conceda ningunha autorización para actividade pirotécnica nesta instalación. Aquí estamos de volta nas novas do ano. Un dos asuntos que centrou a parte da nosa atención ao longo deste 2024 foi o proxecto que Altri pretende construir en Palas de Rei. A macrocelulosa que se pretende abrir ali xerou unha ampla preocupación social tanto na comarca da Ulloa como aquí na ría de Arousa. O sector do mar e os ecoloxistas creen que esta empresa e o que podería vir polo río Ulla ata o mar podería supoñer a morte definitiva da ría máis productiva do mundo. Durante todo o ano foron constantes as protestas, concentracións e actos simbólicos en contra deste proxecto de Altri. No mes de xuño vivimos un deses momentos máis destacados cando centos de embarcacións da ría arrouparon o Arctic Sunrise de Greenpeace na súa chegada á ría de Arousa. Esta pode ser unha das imaxes máis icónicas dos últimos anos en defensa da ría de Arousa. Dúcias e dúcias de barcos, ata 300, arrouparon o buque Arctic Sunrise de Greenpeace á súa chegada ás Rías Baixas procedente das Bermudas. Embarcacións chegadas de todos os portos da zona foron ao seu encontro ata a boca da ría, atravesando a xuntos ata chegar ao ramal. Alí permanecerá ata este domingo, sumándose ao berro de auxilio polo futuro do mar de Arousa. El Arctic Sunrise, como cualquiera de los otros barcos que tiene la organización, trabajan precisamente para esto, ¿no? Para apoyar a las comunidades locales, también para hacer investigación, ¿no? Y ver toda la biodiversidad que existe en nuestros océanos y que mucha de ella a veces ni siquiera la conocemos.
y también, bueno, pues para contagiar a la ciudadanía, ¿no? Para abrir las puertas de los barcos, contar lo que está ocurriendo. Greenpeace celebra alianza coa plataforma en defensa da ría, aseguran que unidos a mensaxe chega máis lonxe. Estamos moi orgullosos en Greenpeace desta alianza que fixemos coa plataforma en defensa da ría de Arousa, porque o ecoloxismo e o noso sector primario, especialmente a nosa pesca artesanal, o noso marisqueo, a nosa acuicultura extensiva tradicional, necesitamos traballar xuntos e xuntas, porque a todos nos interesa a protección dos ecosistemas, a protección dos hábitats, porque tamén do que dependen as nosas vidas e o que articula gran parte da sociedade galega. Esta mañá ecoloxistas e sector do mar reuníronse nun encontro que serviu para poñer en riba da mesa os problemas que atravesa a ría. Por unha banda, o cambio climático que está a provocar un incremento da temperatura e cambios nos ventos do nordés, mermando a súa capacidade productiva. Ante este problema global, dende a PDRA demandan solución sobre o terreo, restringindo ao máximo a contaminación. A administración competente ten que actuar donde pode actuar. Donde pode actuar? Pois pode actuar claramente restringindo a contaminación, ponendo normativas moito máis exixentes no que se refire a contaminación dentro da ría, actuando dun xeito moito máis taxativo, moito máis eficaz. Insisten en que a baixada da produción seguindo a máis con este último ano especialmente grave. Advirten que a todo isto hai que engadirlle agora a bomba de reloxería que din e o proxecto da macrocelulosa de Altri. Sería poñernos xa o crucifijo en riba e matarnos dunha vez por todas. É dicir, eso é unha bomba de reloxería que está aí, que se vai adiante, eso vai acabar co resto que hai principalmente na ría de Arousa. E defenden que fronte aos 500 empregos que se xerarían en Altri, aquí hai en xogo 19.000 postos de traballo en múltiples sectores. A ría de Arousa, en marisqueo, somos 19.000 persoas, son postos de traballo directos, porque non só somos mariscadores, hai depuradoras, hai placeiros, hai hosteleiros que ao final todos viven do mesmo, porque se non hai barcos, eles non van ter traballo. O Arctic Sunrise continuará todo domingo no ramal con acceso libre á cidadanía. Ali celebraránse ao longo destes días distintas actividades a prol da defensa do medio ambiente. A finais de xullo producíase tamén unha das noticias do ano, o afundimento do palangreiro Argos Georgia, a unhas 200 millas das Illas Malvinas. O tráxico suceso saldouse co falecemento dun total de 13 mariñeiros, entre os que se atopaban 2 veciños do Barbanza. O delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, comezaba a súa comparecencia esta mañá facendo balance dos últimos datos do naufraxio. Segundo el, confirmase que eran 27 tripulantes, 10 deles españois, 8 rusos, 5 indonesios, 2 uruguayos e 2 peruanos. Dese total hai 14 superviventes, 9 falecidos e 4 mariñeiros desaparecidos. De los 10 tripulantes españoles en concreto, hai 6 supervivientes, 4 de ellos gallegos, en concreto 3 de Ribeira e 1 de Pontevedra, 1 de Barcelona e 1 de Albacete. Hai 2 personas fallecidas, se trata del patrón de pesca, vecino de Vigo, y el cocinero, vecino de Bayona. Y 2 personas desaparecidas, naturales o vecinos de las localidades de Ribeira y Noia. Arestora, os superviventes con lesións leves están a ser atendidos nun hospital das Illas Malvinas. Mentres, na zona do afundimento continúa a busca dos mariñeiros desaparecidos nunhas condicións moi desfavorables. Según nos traslada a Salvamento Marítimo de Malvinas, las condiciones meteorológicas son muy desfavorables, con vientos de 35 nudos y olas de hasta 8 metros, por lo que la operación de rescate se avecina moi compleja. Blanco informou tamén que dende un primeiro momento o Goberno mantivo unha canle de comunicación directa coas familias, ás que se está a informar das novidades do rescate. Les he trasladado la solidaridad y el afecto del Gobierno de España y nuestra plena disposición para todo lo que fueran a necesitar. El pésame a las familias de los fallecidos y toda la esperanza para las familias de las personas que seguimos buscando y que a día de hoy siguen desaparecidas. En canto á repatriación, tanto dos superviventes como dos mariñeiros falecidos, Blanco informou de que xa mantivo contactos coa Casa Armadora do barco e que o Goberno Central está a poñer todos os medios ao seu alcance para poder facela canto antes. Quiero trasladar a las familias, como ya lo hice telefónicamente, que no vamos a escatimar ningún esfuerzo y que si hiciese falta, como ya hemos hecho en otras ocasiones,
haríamos un vuelo para traerles a España, dado que desde el puerto de Stanley non existe vuelo comercial para llegar. Tamén informou da apertura dunha investigación para determinar as causas do fatal desenlace que levou ao fundimento do Argos Georgia. Segundo él, as primeiras hipóteses apuntan a unha vía de auga no casco. Por el momento se desconocen las causas, simplemente decirles que parece que efectivamente lo provocó una vía de agua abierta en el casco del buque, pero que en todo caso nuestros esfuerzos en el día de ayer y en el día de hoy han estado centrados en la búsqueda, rescate y de los marineros que estaban afectados por esta desgraciado accidente. Evidentemente se realizará una investigación de lo sucedido y en función de lo que se vaya conociendo les iremos trasladando el resultado de las mismas, lo mismo que le iremos trasladando a las familias, porque ese es el compromiso del Gobierno de España y mi compromiso personal con todos y cada uno de ellos en el día de ayer. Las familias nos trasladan que es una situación agridulce. Se encuentran contentas porque sus seres queridos han podido salvarse, están a salvo y ahora están acudiendo hacia tierra, donde desembarcarán pues, en las próximas horas ya para hacer un chequeo médico y unas primeras declaraciones para averiguar qué ha pasado con ese naufragio. Pero también una situación de pesar porque hay muchos compañeros que no han podido sobrevivir. En este momento estamos hablando de 8 personas fallecidas, 2 de ellas son gallegas y por tanto su pesar y nuestra solidaridad también con esas familias que no han podido ver cómo sus seres queridos se han podido salvar. Tras unha espera agónica, os familiares de José Saborido, Ramón Hombre e Ramón García recibían a confirmación de que estes 3 ribeirenses se atopaban entre os superviventes. Puideron falar con eles por teléfono e, aínda que moi brevemente, esa chamada supuxo o alivio tras horas de incerteza nas que as informacións chegaban de xeito moi confuso. Sí han podido hablar con sus seres queridos para decirles que están bien. Son comunicaciones muy cortas debido a las condiciones meteorológicas, pero por lo menos si han podido hablar con sus familias. Non foi o caso de Juan Antonio García Rey, o outro ribeirense que viaxaba a bordo do Palangreiro e que permanece aínda desaparecido. A casualidade fixo que a nova da súa desaparición coincidise coa Festa da Dorna, na que cada ano se implicaba activamente. A Confraría da Dorna emitiu un comunicado de solidariedade e a peña da que forma parte suspendeu os actos que organizaban este día festivo. Dentro do Concello de Ribeira tamén estivemos en contacto coa Confraría da Dorna, que é a comisión organizadora desta festa de interés turístico galego que temos no noso Concello. Xa fixeron un primeiro comunicado no día de onte para lamentar e mostrar pois, todo o seu pesar por ese naufraxio e mostrar o seu cariño ás familias e, evidentemente, tamén aos mariñeiros. Igual que nós, están esperando acontecementos, seguen con preocupación esta situación e neste momento non podemos dicir nada máis. Xunto con Juan García, máis coñecido como Pichón, permanecen desaparecidos outros 3 mariñeiros. Un deles, Antonio Barreiro, é natural de Noia, onde esta mañá os veciños espertaban con esta dura nova tras confirmarse que non se atopa entre os membros da tripulación rescatados. En agosto falábamos das primeiras protestas no ámbito educativo. Tiñan lugar en Rianxo, onde pais e mestres dos principais colexios, Ana María Dieguez, Brea Segade e Castelao, saían á rúa para demandar non só arranxos nos centros educativos, senón tamén a dotación de máis profesorado. Rianxo viviu unha nova xornada de protesta en contra dos recortes de educación, cunha mobilización multitudinaria que partiu dende a rotonda do recheo portuario e que rematou na Praza Castelao. Convocada polas comunidades dos 3 principais colexios do municipio en canto a número de alumnos, o Colexio Castelao, o Brea Segade e o Ana María Dieguez, sumáronse tamén a ela representantes da Escola Infantil, do Instituto Félix Muriel e do CRA. Durante a marcha non deixaron de oírse berros e consignas en contra dos recortes que propón a Consellería para estes 3 centros. Xa na praza, varios nenos deron lectura conxunta a un manifesto, no que se incidía de novo na necesidade de acometer melloras urxentes nas instalacións e dotalos tamén de máis profesorado. Basta xa aos recortes en educación que estamos a vivir. A educación é un dereito de todas e todos, que os gobernos teñen a obriga de garantir nas mellores condicións posibles. Só a través do ensino público se poden minorar as diferenzas sociais e se poden formar as xeracións do futuro nos valores da liberdade, da igualdade, dos dereitos humanos e da democracia. O conxunto da comunidade educativa rianxeira defendemos un ensino público de calidade, que atenda a diversidade.
que se fundamente na equidade social e que sexa participativo. A atención á diversidade converteuse nun dos principais puntos fracos do sistema educativo, basicamente polo desinterese da administración educativa e pola reducción do profesorado de apoio, así como polas graves carencias en formación para dotar o conxunto do persoal docente de ferramentas básicas para traballar co alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. E parece que as protestas xa están a dar o seu resultado. Hai uns días técnicos da Xunta chegáronse ao Colexio Brea Segade para avaliar as deficiencias e comezar a actuar en colaboración co Concello. De feito, xa se retiraron varias lousas da parede con risco de desprendemento e o vindeiro luns está previsto que se acometan tamén traballos en tabiques e a instalación dunha nova caldeira. De todas formas, trataríase de obras pequenas, a todas luces insuficientes, pois dende a AMPA reclaman unha mellora integral das instalacións. Este hotel Baixa Mar en Areas no Concello de Sanxenxo volvía a converterse en exemplo de solidariedade. A mediados do mes chegaba o segundo grupo de migrantes que acolle o municipio. Eran ao redor de 70 persoas procedentes de Mali. No plano político, a nova do mes atopámola no Concello de Noia. Ali, a finais de setembro, nun pleno saltaba a sorpresa cando o edil do PP, Luís Salamancos, votaba en contra do proxecto de orzamentos presentado polo goberno local, abrindo así un cisma no seo do goberno do PP e impedindo a aprobación destas contas pro 2025. Tras esta decisión, o edil decidiu manter a súa acta, iso sí, no grupo mixto, abandonando as filas do Partido Popular. Xa está en Sanxenxo o segundo grupo de migrantes que acolle o municipio. Trátase dun total de 70 persoas procedentes de Mali. Chegaron nas últimas horas aos Salnés a bordo de 2 autobuses dende Madrid. Foron aloxados no Hotel Baixa Mar en Areas. Trátase do mesmo establecemento que o ano pasado xa acollera o primeiro grupo de migrantes procedentes de África. Dende o hotel din estar encantados con poder acoller a este grupo de mozos. A chegada deste segundo grupo de malienses fora comunicada polo Goberno Central á Xunta e o Concello de Sanxenxo a finais de agosto. A previsión é que van permanecer aquí ao redor de 2 meses. Durante este tempo participarán en accións formativas a través da ONG ACCEM en colaboración co Concello de Sanxenxo. Todos estes mozos son solicitantes de asilo pola inestabilidade do seu país de orixe, en guerra dende 2012. Unha vez se lle recoñeza esta situación, poderán buscar traballo. O normal é que unha vez que se aprobe ese estatus e, polo tanto, pois podan traballar, algúns legitimamente son persoas que non están sometidas a ningún tipo de restricción de mobilidade, polo tanto, algúns se quedarán en Sanxenxo, en Galicia, outros marcharán pois ás zonas onde o mercado laboral ofrezca máis posibilidades. A verdade é que o que define a estancia é un trámite administrativo. A partir de aí, pois, é a vontade desas persoas que, por suposto, non se quedarán na instalación hoteleira e, como se dice en lenguaxe normal, pois, buscaránse a vida como facemos o resto dos cidadáns. Aínda que en principio si daban os números, a proposta de orzamentos do Goberno de Noia non saiu adiante. Sen previo aviso e por sorpresa, un dos concelleiros do PP, Luís Salamancos, votou en contra do seu propio grupo. Unha postura que o alcalde de Noia considera incoherente, posto que si apoiou a aprobación provisional das contas no mes de xullo. No pleno correspondente ao mes de xullo, e un dos asuntos da orde do día era os orzamentos do 2024, uns orzamentos que quedaron aprobados inicialmente nese pleno, co voto favorable dos concelleiros do PP e do Noia, evidentemente tamén de ese concelleiro en concreto, de Luís Salamancos. Bueno, pois sorpresivamente este concelleiro desmárcase do grupo de goberno e vota en contra dos mesmos. Tralo pleno, Luís Salamancos presentou a súa renuncia ás responsabilidades de goberno que viña ostentando dende o inicio da legislatura nas áreas de persoal e policía local. Aínda así, manterá a súa acta de concelleiro como membro do grupo mixto.
Evidentemente era unha excusa para xerar a ruptura e para abandonar o Grupo Popular e pasarse ao Grupo Mixto. Utilizou a xustificación dos orzamentos como podería utilizar calquer outra. Evidentemente non nos manifestou previamente a ningún dos compañeiros nada ao respecto, tampouco manifestou na reunión previa á celebración do pleno. Facemos o Grupo de Goberno sempre unha reunión previa aproximadamente media hora antes da celebración do pleno. Non puxo nada de manifesto. O día anterior tivemos a Xunta de Goberno correspondente, da que el formaba parte, na que se falou tamén desa cuestión e non puxo ningún impedimento ni ningún plantexamento sobre a mesa, e entendemos que esta é unha reacción con unha intencionalidade, que a intencionalidade de facer dano ao Grupo de Goberno, de facer dano ao Partido Popular, independientemente que el busca tamén facer dano ao alcalde de Noia, neste caso Santiago Freire. O cambio de postura de Aramancos derivou no rexeitamento dos orzamentos, polo que o Concello deberá traballar o resto do ano coas contas de 2023 prorrogadas, o que implicará importantes prexuizos para os noieses, tal como advirteu o alcalde. A aprobación dos orzamentos, evidentemente, causa unha serie de perxuicios que a xente que votou en contra tendrá que explicar por que motivo fan eso e, sobre todo, dar as explicacións a aquelas colectivos, entidades ou investimentos que se poidan ver afectados, porque, evidentemente, non é unha actuación sin consecuencias. A renuncia do ata o de agora edil do PP implica ademais que o Executivo, conformado polo Grupo Popular e o Noia, quede en minoría, con 8 concelleiros fronte aos 9 da oposición. A primeiros de outubro, a borrasca Kir deixaba un regueiro de incidencias na nosa área de influencia. Unha das máis destacadas producíase en Porto do Son, onde o forte vento acabou tirando coas paredes do pabillón polideportivo anexo ao instituto. Ese mes, Outes vivía tamén un brote de gastroenterite. O episodio, que afectou a medio cento de veciños, obrigou ao Concello a ter que prohibir temporalmente o consumo de auga da traída municipal. O paso da borrasca Kir deixou un regueiro de incidencias nas comarcas do Barbanza e Muros e Noia. Unha das máis significativas producíase xa a última hora da tarde de onte, en Porto do Son. Alí o forte vento, con rachas de máis de 100 km por hora, tiraba varias das paredes do pabillón polideportivo do Instituto Fraga do Noivo. Por fortuna non houbo vítimas, xa que o centro educativo atopábase pechado nese momento, e esta mañá, por precaución, acordouse que non houbera clase. Tamén se suspenderon as clases no Colexio de Outes, debido a unha inundación na planta baixa. Non foron os únicos incidentes. Ao longo da noite, durante as primeiras horas desta mañá, nas peores horas do Kir, foron numerosas as chamadas aos teléfonos de emerxencias, pola caída de árbores que impedían o tránsito polas estradas e a presenza de numerosas bolsas de auga, debido á acumulación intensa das precipitacións e o desbordamento de ríos, como os que afectaron ao río Té, en Rianxo, en varios puntos, que obrigaron a pechar viais na Laxe, no Batán e nas Miráns, entre outros. Tamén houbo desprendementos de terra, como os que afectaron o corredor Brión-Noia, á altura do concello de Lousame, ou a caída de varios noiros na autovía do Barbanza, pero de menor incidencia, que non dificultaron a correcta circulación nesta estrada. Os cortes no suministro eléctrico tamén foron unha constante durante a mañá, afectando a práctica totalidade dos concellos, máis relevantes en Noia, Lousame ou Ribeira. No mar, a situación durante a xornada tamén foi preocupante. A práctica totalidade da flota estivo amarrada a Porto e non saiu a traballar na xornada de hoxe, como é o caso de Ribeira. Nestes momentos temos toda a flota amarrada porque, xa esperábamos que viñera este mal tempo. Así non tanto, pero a verdade que sí que esperábamos, non? Esperamos máis para esta noite, que sabemos que vai a ser moi dura, o que estamos evaluando e mirando polos puertos e polas zonas. A cuestión é que non haba vítimas e que o do resto, todo se recupera. Pero, esperamos para esta semana, esperamos unha semana moi mala para salir ao mar. As cousas non estaban moi ben, ni no marisqueo, ni na pesca, no que había. Parece que este inverno, que polo que nos pintan, as borrascas que veñen encima, parece que vai ser tamén un inverno un pouco duro, non? Estamos un pouco con incertidumbre, que non haba moita chuvia, que non nos volva a pasar o ano pasado, pero, nós contra iso non podemos luchar, esa é a verdade.
non vale a pena arriesgar a vida por se cada unha cousa que non vas a nin a sacarlle nin os seus frutos, ni moito menos, non? O que hai que ser precavidos, vamos a serlo, bueno, a esperar a que veña o bo tempo. Co paso das horas e xa contra o mediodía, a situación foi mellorando e as precipitacións e as fortes rachas de vento foron perdendo intensidade. No concello seguen con preocupación este brote de gastroenterite que afecta dende hai uns días xa a medio cento de veciños. A espera de recibir os resultados das analíticas realizadas xa o pasado martes, o goberno local mantén aínda por precaución a prohibición do uso de auga da traída municipal para consumo humano e uso alimentario. Seguimos á espera do resultado das analíticas das mostras que se enviaron o martes pasado aos laboratorios para coñecer e para saber se efectivamente os problemas de gastroenterite que está habendo no noso término municipal se deben á auga da traída municipal. Unha vez que coñezamos eses resultados, saberemos tamén a que aternos. É certo que nós neste momento xa estamos desenvolvendo, levando a cabo unhas accións de control das dúas etapas que temos que suministran a estas traídas municipais e, unha vez, como digo, que saibamos os resultados, saberemos se continúan ou non as restriccións para o consumo humano da auga da traída municipal, que siguen, quero, eso sí, indicalo con claridade, siguen aínda en vigor e van a seguir en vigor ata que teñamos a certeza de que non hai problema para o seu consumo. Segundo explicou o rexedor, o brote afecta a distintas zonas do concello. Son en distintos puntos do concello, non? É certo que nun primeiro momento os casos que se reportaron foron sobre todo na zona da Serra de Outes, nunha zona onde nos últimos días, a semana pasada, se produciran anegamentos que pensábamos que podría estar vinculado, podría ter que ver con iso, non? As fortes choivas destas últimas semanas, non? Que ao final o que fan é que incrementan a turbidez da auga, etc. Non sabemos en calquera caso, non son simple conxeturas, hipóteses, entón, ata que teñamos os resultados epidemiolóxicos que está desenvolvendo tamén, das análises que está desenvolvendo a Xunta de Galicia en ese sentido, ou a Consellería, non teremos certeza sobre esta cuestión. Polo de agora descoñecen a posible orixe deste brote, e esa incerteza é o que preocupa especialmente ao Concello. Ante unha cuestión de saúde pública, preocúpanos como non pode ser outro xeito. É certo que nos están reportando que cada día están aparecendo menos casos, non? Menos casos, a maioría deles son afeccións leves, tamén por sorte, pero tamén é certo que hai algunha que sí que ten máis gravedade por doenzas previas das persoas que estiveron afectadas, non? Eso evidentemente nos preocupa e por eso queremos resolvelo canto antes. O mes de novembro arrancaba marcado pola solidariedade. En cada recuncho agromaron diferentes iniciativas para axudar os afectados pola dina que o 29 de outubro asolaba principalmente Valencia. Un dos exemplos foron os efectivos que tanto o Servizo de Emerxencias de Vilagarcía como Protección Civil de Cambados enviaron para traballar sobre o terreo. Outras das novas do mes foi en Pontevedra. O día 15 reinaugurábase a Casa Consistorial despois dunha fonda rehabilitación. Fíxose cun acto encabezado polo alcalde Miguel Anxo Fernández Lores, no que tamén estiveron os outros dous rexedores vivos da democracia. Ademais, asistiron tamén máis dun 100 de concelleiros das diferentes corporacións pontevedresas. As Rías Baixas teñen tamén a mirada posta na traxedia da comunidade valenciana. Esta fin de semana desprazáronse ata a zona cero da devastación membros de emerxencias de Vilagarcía. Son 6 os efectivos que están a traballar ali ás ordes da Central de Emerxencias da Generalitat. A expedición Vilagarcía inclúe 2 coches, un quad e un remolque con bombas de achique e tamén xeradores de electricidade ou equipos de escarceración e iluminación. O seu primeiro destino foi a localidade de Moncada, que tomaron como punto base, pero tamén prestaron xa o seu apoio no
noutros municipios como Paiporta, Sedaví ou Alfafar. Alí están atopando un regueiro de destrución que están a recoller nestas grabacións das distintas operacións nas que traballan. Con bombas de achique axudan a retirar auga de garaxes ou aparcadoiros soterrados. A prioridade, localizar posibles víctimas. Ademais, tamén serven de apoio para a limpeza de rúas naquelas zonas onde os traballos xa van máis avanzados. O contingente Vilagarcía sumouse nas últimas horas outro grupo con 6 voluntarios de Protección Civil de Cambados. Partiron esta pasada madrugada cara ao municipio de Alfafar en 2 vehículos con maquinaria, bombas e xeradores. Nun dos vehículos tamén levan alimentos e outros produtos recollidos nos últimos días, porque esa é a outra parte do apoio que están a recibir os afectados pola gota fría. Non hai concello en toda a nosa contorna onde non atopemos unha iniciativa solidaria para axudar. Ademais desa recollida en Cambados, esta fin de semana houve, por exemplo, campañas en Meaño ou Poio. Tamén dende hoxe podes entregar material no local de Protección Civil de Pontecesures, na Casa do Concello da Illa, na Casa da Cultura de Moraña, no Pabillón Municipal de Cuntis, no novo Fogar do Maior de Caldas, na Casa do Concello de Barro, en varios puntos do Concello de Meis e tamén en numerosos colectivos e entidades de toda a nosa contorna, tamén en establecementos ou empresas. É o caso de Fundiciones Rei en Vilagarcía, onde corresponden estas grabacións. Alí están a recoller produtos de todo tipo, agas roupa, para enviar en camións a partir deste mércores. Ademais, en concellos como o de Vilagarcía, seguindo as indicacións da Federación Española de Municipios e Provincias, recomendan facer doazóns económicas polos problemas de loxística a hora de facer a entrega dos recursos a través das contas habilitadas pola Cruz Vermella, Cáritas ou a propia Generalitat Valenciana. Precisamente nesta última conta, o goberno vilagarcián aprobou hoxe ingresar 20.000 euros en nome de toda a veciñanza da cidade. 25 anos despois, Pontevedra volve contar cunha casa do Concello a pleno rendemento. O consistorio, deseñado por Alejandro Sesmero e aberto en 1880, foi reinaugurado logo das obras de reforma. O acto asistiron máis dun cento de edís das sucesivas corporacións democráticas, así como os 3 alcaldes vivos deste período, Rivas Fontán, Pedrosa e Lores. A vosa presenza dalle o valor e a importancia que merece a inauguración deste edificio, da Casa Consistorial e, sobre todo, deste Salón de Plenos. O actual alcalde aproveitou o acto para reivindicar o traballo feito por todos os presentes a prol do servizo público. Todas e todos os aquí presentes dedicamos parte das nosas vidas a unha función tan importante e tan noble como é a do servizo público, o servizo ao Concello de Pontevedra. E creo que de xustiza e ademais necesario aproveitar este acto para reivindicar o papel do Concello e para poñer en valor a función dos membros da corporación. O rexedor tamén bromeou coa tardanza deste proxecto que mantivose en uso durante 25 anos este Salón de Plenos. En todo caso, estamos nos referindo á tardancia de recuperar este Salón de Plenos, pero eu estou seguro que foi porque se fixeron outras cousas que considerábamos, mal ou ben consideradas, por parte do goberno, de que eran prioritarias antes que isto. Daí ven o de en Casa de Ferreiro, Coitelo de Pau. Unha chiscadela que tamén se sumou no seu discurso ao seu antecesor no cargo, que fora alcalde entre 1995 e 1999, Juan Luis Pedrosa. La primera vez en mi vida que vi un pleno, lo presidí. O sea que estaba bien claro. Y lo presidí aquí dentro, en este salón. Y el último pleno que presidí también lo presidí en este salón. Y luego ya vino el alcalde Lores y se lo quiso llevar a otro sitio. Yo creo que el alcalde Lores quería que viniese más gente a los plenos a armar más barullo. Entonces yo creo que por eso nos fuimos al teatro principal. Pero bueno, ahora el caso es que volvemos aquí, o sea que sea bienvenida la noticia. Pedrosa tivo tamén unha lembranza para todos os funcionarios e servidores que pasaron por este concello. Na mesma liña, o primeiro alcalde da democracia, Rivas Fontán, que tivo tamén palabras de recordo pros que xa non están. Quero facer un recordo moi emocionado a moitos dos compañeiros que xa nos deixaron, fallando moitos, bastantes máis dos necesarios, que desde a primeira corporación quedaron atrás e que tamén foron pezas fundamentales para chegar a onde estamos hoxe aquí. O acto tamén estaban convidados, aínda que non asistiron, o presidente da Xunta Alfonso Rueda e o expresidente do Goberno Mariano Rajoy, por ter sido tamén concelleiros en Pontevedra. A reapertura do consistorio rematou co himno galego e unha foto de familia.
No derradeiro mes deste ano quedamos con dous nomes propios. Por unha banda, o de Rafael Louzán, elixido novo presidente da Real Federación Española de Fútbol. O ribadumiense, presidente da Federación Galega de Fútbol dende 2014, impúxose nas votacións prometendo devolverlle estabilidade á institución. Por outro lado, o de Juan Manuel Rey, o que fora alcalde de Caldas durante os últimos 18 anos, puxo fin á súa etapa á fronte do goberno local. A vila arranca xa este 2025 con Jacobo Pérez Gulín como novo rexedor. Partía como gran favorito e as quinielas cumpríronse. Rafael Louzán foi elixido novo presidente da Real Federación Española de Fútbol. O ribadumiense de 57 anos impúxose nas votacións. A súa candidatura xa viña avalada por ter aportado o dobre dos avais precisos para presentarse. Na carreira pola presidencia había 3 aspirantes, pero a última hora retirouse un deles, Sergio Merchán, presidente da Federación Extremeña. Así que o actual presidente da Real Federación Galega de Fútbol enfrontouse só á candidatura de Salvador Gomar, responsable da Federación da Comunidade Valenciana. Louzán fíxose con 90 votos fronte aos 43 que colleitou o valenciano, 4 en branco e un nulo. Rafael Louzán é presidente da Federación Galega de Fútbol dende 2014. Despois da suspensión de Luis Rubiales por parte da FIFA no verán de 2023 e tralo paso de Pedro Rocha, o ribadumiense decidiu dar un paso á fronte co obxectivo de devolverlle a estabilidade á institución. O ano 2025 arranca para Louzán cunha data marcada en vermello, o 5 de febreiro. Será entón cando o Tribunal Supremo se pronuncie sobre o seu recurso admitido a trámite contra a condena a 7 anos de inhabilitación para cargo público por prevaricación na súa etapa á fronte da Deputación de Pontevedra, polo caso da construción dun campo de herba artificial en Moraña. O xa presidente da Federación Española confía en que se faga xustiza, salientando ademais que en todo caso agora está á fronte dunha entidade privada de utilidade pública. 10.787 días despois, Juan Manuel Rey pon fin á súa etapa na alcaldía de Caldas. Ser alcalde deste pobo é sin duda unha licencia que me concedeu a vida e que estou moi agradecido. Proveño dunha familia humilde e estas cousas gustan moito e a min tamén. Así, visiblemente emocionado e arroupado por funcionariado e veciñanza, comezaba o aínda alcalde o seu balance do feito nestes últimos 18 anos no municipio. Di que a decisión estaba tomada dende hai tempo, pero que non daría o paso ata resolver logros que aínda lle quedaban pendentes. A decisiva dixo a confirmación de que haberá novo centro de saúde. É moi de aplicación un refrán portugués que di agua mole en pedra dura bate tanto que ata fura. E iso foi o que fixo o grupo de goberno. Fomos agua mole, que batemos, a pesar dos atrancos que nos foron poñendo sucesivamente, non lles quedou outra que reconocer que hai que facer o centro médico porque máis non lles podemos pedir. Outro dos logros cos que marcha Rei é co compromiso de ampliar o polígono do Pousadoiro, da Man, de Zona Franca de Vigo e do Concello de Vilagarcía. Este domingo que ven, xunto co presidente da Zona Franca de Vigo e o alcalde de Vilagarcía, visitaremos a zona na que se vai a desarrollar un proxecto de ampliación do polígono do Pousadoiro. Todo o mundo sabe que unha das eivas aquí era a falta de a legalidade, por decirlo de alguna maneira, de algunhas instalacións industriais. Estos, de novo, 100.000 metros cuadrados, 10 hectáreas, caen no Concello de Caldas. E recoñeceu que tamén marcha con espiñas daquilo que non logrou neste tempo, en especial a apertura das pozas. As pozas é un tema que lleva demasiado retraso e que, a pesar de que podo dar 1000 explicaciones de orden político, de orden económico, non vou dar ninguna. Tengo que asumir que fui vítima de mi propia ilusión, que contaba con que eso estuviera mucho antes e non lo estuvo, e asumo el tema en primeira persona. Deste xeito, o socialista ponlle fin a 3 décadas de actividade política no consistorio, primeiro como concelleiro e logo como alcalde. Para Jacobo Pérez Gulín, o que será o novo rexedor da vila, deixa este consello. O único consello que sei é el mismo, que traballe arreo, que vai haber días moi bons e días moi malos, que os días veñen bastos detrás dun vir a outro, algún día marchará para casa cabreado e outros días moi contento. E apuntou tamén que el seguirá aí, aínda que doutro xeito, apoiando o seu partido e do lado de toda a veciñanza, porque bromeou 30 anos despois que máis e que menos na vila ten xa o seu número de teléfono pro que precise.
Jacobo Pérez Gulín tomou posesión hoxe como cuarto alcalde da democracia en Caldas de Reis. O socialista recibiu o bastón de mando de Juan Manuel Rei, o que foi rexedor da vila nos últimos 18 anos, cos outros dous alcaldes do concello, Adolfo Abalo e José María Tobío, como testemuñas. O socialista foi elixido cos 5 votos a favor do seu partido e os 2 do BNG. Prometo pola miña conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde do concello de Caldas de Reis con lealdade ao Rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Nun ateigado salón de plenos, na súa primeira intervención como alcalde, prometeu honestidade e transparencia na súa xestión. Comprométome a exercer esta alcaldía con honestidade, transparencia e dedicación, valores que levo gravados gracias ao exemplo dos meus pais. Eles ensinaronme que o traballo incansable, a integridade e a empatía son a clave para superar calquera reto. Eses principios que sempre guiaron a miña vida serán tamén a base de cada decisión que tome ao servicio deste concello. E avanzou que por diante Caldas enfrontase a grandes retos. Mellorar os servicios públicos, impulsar o desenvolvemento económico sostible, promover a nosa cultura e reforzar a participación activa da nosa veciñanza na construción dun futuro compartido. Gulín tivo tamén palabras de agradecemento pro alcalde saínte, dixo que era un dos responsables de que el hoxe estivera ali e que o seu compromiso con Caldas ao longo dos últimos 30 anos é un exemplo para todos. O teu compromiso inquebrantable ao longo de 30 anos, os últimos 18 como alcalde, é un exemplo que nos inspira a todos. Hoxe, co teu paso ao lado, demostras unha xenerosidade e unha humildade que trascenden o ámbito político, poñendo sempre o futuro de Caldas por ribo de calquera interese persoal. Tamén tivo palabras de recoñecemento para Juan Manuel Rei, o líder do BNG, que foi o encargado de presidir esta sesión extraordinaria como alcalde ata a elección do socialista. Juan se vai como un alcalde que traballou durante 30 anos por este concello e que deu o mellor de si mesmo cos seus acertos e tamén os erros, que tamén os houve, Juan, e ele é consciente, pero penso que hoxe é de recoñecer os acertos máis que os erros, non? Na sesión deuse conta tamén da renuncia de Juan Manuel Rei a súa acta como concelleiro, pechando así 3 décadas de actividade política no consistorio. No seu lugar entra Luís Ares, seguinte na lista do PSDG. Pois así imos ir rematando este especial das novas e de paso tamén este 2024. En nome do equipo de Canal Rías Baixas quero agradecerlles un ano máis a súa confianza. Cada día, con moito esforzo, traballamos para que vostedes estean o día do que acontece ao ladiño da súa casa. No ano que comeza, renovamos o noso compromiso de seguir aquí apostando polos contidos locais e polos asuntos de proximidade. Como sempre, moitísimas grazas pola súa atención e feliz 2025.